A Deputación de Pontevedra decidiu esta mañá interpoñer un recurso contencioso administrativo para instar á Xunta de Galicia a rehabilitar, restaurar e manter a zona nobre da finca de Lourizán. Segundo os socialistas, tras a falta de diálogo de respostas por parte da Administración autonómica, a institución provincial inicia de forma inmediata medidas legais, unha decisión que foi apoiada polos nacionalistas. Hace caso omiso ya no solo de los requerimientos y peticiones informales y formales que se le han remitido por parte de esta Diputación, sino también, y algo muy grave, del artículo 46 de la Constitución española, que establece expresamente que los poderes públicos garantizarán la conservación y promoverán el enriquecimiento del patrimonio histórico, cultural y artístico. La actitud de la Xunta de Galicia en este asunto, desde luego, es ciertamente incomprensible. Esta Diputación está disposto a cederlle a propiedade, a finca, do Pazo, á Xunta, pa que faga o que ben entenda con ela, que é súa competencia. E acabamos con esta liada. O que non pode esta Diputación é arriscarse a que despois de 30 anos deixando caer o pazo e non sostendo o resto da finca, pois dentro de 2 anos a Xunta diga: "Eu sigo aí, pero o pazo arreglan ustedes e as obrigas que tiñamos que facer nós, fagas ustedes". O sea, aínda por riba de burros, apaleados. Pola súa banda, o PP mostrou o seu asombro ante esta moción. Para os populares, a decisión de presentar un recurso contra a Xunta era innecesario e sinalaron a Deputación como único causante do deterioro actual do pazo. Segundo a deputada Pepa Pardo, a Administración autonómica presentou varios proxectos durante o último mandato para rehabilitar o edificio de Lourizán, proxectos que non foron aceptados pola institución provincial. Un proyecto para reformar el Pazo de Lourizán, un proyecto para convertirlo en un centro de investigación y otra serie de proyectos de I+D forestal que se desarrollarían y se llevarían a cabo en él. Proyecto que esta Diputación y ustedes, que eran quienes gobernaban en ese momento, rechazaron. Y rechazaron por motivos partidistas y políticos, dejando de caer en el más absoluto ostracismo y abandono al Pazo de Lourizán. Sí, esta Diputación y ustedes a la cabeza de la misma. Segundo os socialistas, o proxecto presentado pola Xunta de Galicia non solucionaba os problemas de deterioro e abandono que sofre actualmente o pazo, unhas deficiencias que supoñen unha inversión de 14 millóns de euros. La Xunta lo que proponía era una inversión de 5 millones cuando la rehabilitación que ha dejado pudrir la Xunta de Galicia costaba y cuesta 14 millones. ¿Están ustedes de broma o lo único que pretendían era lavarle la cara a ENCE? Porque si lo único que pretendían era lavarle la cara a ENCE, lo que no se puede hacer es una propuesta de este tipo con cargo a un edificio tan significativo. Finalmente, a moción do Partido Socialista foi aprobada grazas ao apoio dos nacionalistas e, polo tanto, serán os tribunais os que decidan como debe restaurarse o Pazo de Lourizán, un procedemento xudicial que, segundo os populares, suporá un custe á Deputación de Pontevedra de 20.000 euros.